Yo ya le contesté, no se imagina por ello. ¿Cómo, perdón? Yo no tengo esa. Bueno. ¿Cuántos diputados quedaban y cuál sería su situación ahora con las encuestas que manejan hoy a día de hoy? Y la otra es concretar. O que fixo foi explicar yo o máximo órgano do partido en Galicia, foi convocado de xeito extraordinario polo presidente da Xunta e explicou a decisión do presidente da Xunta e así ratificou o seu comité de dirección. Foi unha decisión xenerosa e leal non só con Galicia, senón tamén co conxunto de España, renunciando a 130 días de legislatura que daba en Galicia a favor de dotar o conxunto de Estado de máis de 700 días sen ningunha cita electoral no horizonte. Eu creo que está claro que non todos os nacionalistas querían de candidato que vai ser o candidato do BNG e a proba son as escisións que non se sabe se remataron ou non, todo indica que non, que se estaban producindo no BNG con novas corrientes que anuncian novas candidaturas e novas opcións políticas desgasadas do que era o BNG e, por suposto, tamén co clima que se está observando no Partido Socialista, onde é evidentísimo tamén que hai unha parte moi importante, case que a mitade, que nin siquiera querían que o que parece que finalmente vai ser candidato fora candidato á presidencia da Xunta, fora candidato a candidato, nin siquiera moitos socialistas veían clara esta posibilidade e, polo tanto, é evidente que non é capaz de gobernar a súa casa, que non é capaz de ter unidade a poucos días das eleccións, é moi difícil que despois sexa capaz de xestionar os asuntos de todos se non é capaz de xestionar nin siquiera os asuntos internos como se ve no BNG e especialmente no Partido Socialista.